Que lecciones pode ofrecer a Primavera Árabe para as nacións da África subsahariana? Hai que tomar en conta que a caída dun dos líderes máis significativos da Unión Africana, un dos principais fundadores, foi o coronel libio Muammar al-Gaddafi, asesinado durante a revolta que dende febreiro pasado se incitou no seu país, incluso despois con unha intervención militar por parte da OTAN e da ONU. A caída de Gaddafi pode ser significativa en unha referencia para outros países africanos con gobernos autocráticos, como pode ser o caso de Zimbabue, pero hai que tomar en conta que o mapa político africano nas últimas décadas dá conta da solución de diversos conflitos étnicos, aínda que moitas destas guerras civiles e conflitos sectarios seguen presentes, sobre todo na zona de África Central, pero que ao mesmo tempo os países africanos foron medrando no relativo á democratización e á celebración de eleccións populares, aínda que o camino para a participación popular e a diminución das desigualdades socioeconómicas sigue sendo un dos temas pendentes da reforma e do desenvolvemento africano. Cando ocorreron as rebelións en Tunisia e en Egipto contra os regímenes autocráticos neses países, a maioría da mocidade dos países da África subsahariana recibiron estas revolucións con verdadeira simpatía e beneplácito, e en casos moi illados, como poden ser países con menos repercusión como Suazilandia ou incluso Sudán, se levaron a cabo algún tipo de protestas e manifestacións moi mínimas, pero de simpatía contra a favor destas revolucións no norte de África. Que pode ocurrir a partir de agora no contexto da África subsahariana, unha vez o norte de África está levando a cabo unha revolución política e cambios políticos e democráticos moi significativos, como pode ser tamén a consolidación dos partidos islamistas no Magreb. En primeiro lugar, a Unión Africana seguirá solidificándose como principal organismo de integración regional, moi probablemente tentando liderar un novo tipo de progreso e desenvolvemento socioeconómico e afondando a necesidade de impulsar un maior cambio de democratización a fin de tamén paliar as demandas e protestas que poden existir en algún países africanos como referencia do que ocorreu no norte de África. O próximo ano será ano electoral en algúns países africanos e haberá tamén que ver cal será o impacto e a perspectiva que poden ter as revolucións políticas no Magreb nestas eleccións en países significativos da África subsahariana. En definitiva, hai que tomar en conta que existen dous factores moi definidos que dan a entender cal é a reacción dos países da África subsahariana ante a Primavera Árabe. En primeiro lugar, no seno da Unión Africana foi moi evidente a cautela e a prudencia a hora, por exemplo, de recoñecer a legitimidade do goberno do Consello Nacional de Transición en Libia ante a certificación da caída do régimen de Gaddafi. Pouco a pouco, os países da Unión Africana, de forma lenta e cautelosa, pero tamén un pouco cada vez máis decidida, unha vez o CNT se consolidara no poder en Libia, foron recoñecendo a esta entidade. Anteriormente xa recoñeceran o fet accompli a certificación das caídas dos regímenes de Ben Ali en Tunisia e de Mubarak en Egipto, e por tanto saudaron con certo nivel de simpatía e beneplácito a conformación de cambios democráticos nestes países, aínda que no caso de Egipto está diluíndose en unha serie de tensións internas. E por outra banda, para a mocidade africana que identifica os seus problemas internos como moi similares aos que se levaron a cabo no norte de África coa manifestación destas rebelións, problemas como a escasa participación política, o desemprego, a necesidade de emigrar cara a Europa e outros países industrializados a fin de buscar un futuro mellor, pode esta faísca que se iniciou en xaneiro de 2011 en Tunisia pode de alguna forma reproducirse, aínda que moi levemente, noutros países da África Central, países da África subsahariana, que poden ver como unha referencia política esta manifestación da Primavera Árabe. En todo caso, tamén hai que tomar en conta un terceiro factor, que é a persistencia dos conflitos interétnicos en varios países africanos, aínda os procesos de reconciliación finalización de guerras civis que durante anos estiveron moi presentes na área do Corno de África, de África Central, e como a manifestación da Primavera Árabe como unha contestación popular cara ao poder constituído, considerado como ilexítimo e autocrático,
pode de alguna forma servir como referencia para a mobilización de milleiros de cidadãos africanos descontentos co seu sistema político. En todo caso, a prudencia e a cautela, pero tamén un certo nivel de simpatía e de solidariedade coa rebelión no norte de África é o que parece predominar na maioría dos países da África subsahariana na súa posición sobre a rebelión nos países do Magreb iniciada a comenzos de 2011.